Pero ainda non estou preparado para comprometerme. A que te queres comprometer, papá? Vaya, mira de quen chega aquí. Que hai, JR? Como che vai eso, Ter? Colle unha silla, e senta, anda. Ai, Arrai, sorpréndeme moito verte aquí no Club Cateleman. Pensaba que este lugar non era do teu estilo. Podo aturalo de cando en vez.